Porque no mundo mengou a verdade, puñei un día de ila buscar, e eu por ela fun preguntar. Dixeron todos a llura buscade, que de tal guisa se foi a perder, que non podemos en nova saber, nin xa non anda na irmandade. Nos mosteiros dos frades regrados a demandei e dixeron así: non busquede la verdade aquí, que a moitos anos sabemos pasados, que non morou nos co verbo a fe, nin sabemos onde agora este, e habemos maiores cuidados. E insiste londe a verdade soía sempre morar, dixeron que non moraba e había gran xazón. Nen frade dei xa non a coñecía, nen o abade outro sino o hostal, só non quería que fose pousar, e agora anda xa fora da abadía. En Santiago sendo albergado, en miña pousada chegaron romeos, pregunteilles, dixeron pardeus, moito levade no camiño errado, que se verdade quixerdes achar, noutro camiño convén a buscar, can non saben ei que dela mandar.